O Partido Popular levou esta mañá ao pleno da Deputación de Pontevedra a implantación do teletraballo, unha proposta que, segundo os populares, melloraría o rendemento dos traballadores e axudaría a conciliación laboral. Esta institución, como poder público que es, debe garantizar la igualdad entre los hombres y las mujeres y adoptar los mecanismos necesarios para dar virtualidad efectiva a la conciliación laboral, familiar y personal. Esta proposta foi definida polo Partido Socialista como a moción das sorpresas. O deputado Carlos López Font animou ao Partido Popular a falar de corresponsabilidade en lugar de conciliación e asegurou que o seu grupo non ía aceptar ningunha moción dos populares en materia de igualdade. Están permanentemente hablando de violencia doméstica en vez de violencia machista. Ustedes están retirando subvenciones a entidades que trabajan en el mundo del feminismo. El señor Casado, con el veto parental, ya se descubre suficientemente. Y la persona que tiene a su derecha el otro día, en una rueda de prensa, con insultos de tono machista, asentía totalmente. Esto también es violencia de género. Por lo tanto, cuando a nosotros nos hablan de igualdad, se nos ponen, señora Pardo, los ojos ciertamente como platos. O socialista López Font lembrou tamén que a Deputación xa conta cun plan de igualdade e asegurou que están a traballar na elaboración dun estudo sobre o teletraballo. Pero es que hay un cronograma de desarrollo de este plan de igualdad. Es que hay un estudio previsto sobre el tema de la implantación del teletrabajo y en concreto está en la acción B10. Es un documento que ha pasado por aquí, que usted debería de conocer. A moción finalmente foi rexeitada cos votos en contra do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, ao igual que foi a outra proposta dos populares de incluír aos concellos da provincia no Pontegal 2020.